A mí Sí. sempre me gustou o tema de dibujar a man alzada, mas tamén me gustou moito o técnico, o dibujo técnico, que tamén me gustaba moito. Entón eu o que pensaba era ir á arquitectura técnica, que é o que é aparejador. Que pasa? Foi un cambio moi radical. Eu era un rapaz de pueblo, entón cambiar o pueblo por vivir ti solo ao teu aire, sin que nadie che diga fai isto ou fai aquelo, sí que foi un cambio moi drástico e, pois, non fui o mellor estudiante na universidade. Yo soy de los de la opinión de que la universidad también es para encontrarse uno mismo, para trabajar en uno mismo y para descubrir y disfrutar. Sí, eu creo que tamén, pero tens que ter as cousas moi clariñas e eu din un cambio moi brusco e non o supón gestionar, creo eu. Fixen 2 anos e fume. Y después de irte, ¿a dónde? Despois fume e empecé a traballar no mar, pero como sempre che din os teus pais, estudia algo para ter algo, o típico de para ter algo. E fixen robótica industrial. Un ciclo. Sí, un ciclo superior en Santiago. Como ¿No? estaba traballando no mar de Precebeiro, xa daquela, e máis empecín a estudiar o ciclo superior, compaginei as dúas cousas, estudiar e traballar. E cando acabei de estudiar, pois full time ao mar.